O Portosín Trail pechará o domingo 21 o circuito Trail Series Arousaneo, no que xa se disputaron dúas probas anteriores en Outes e en Ribeira. Nada está decidido, posto que os dous participantes que lideran a clasificación sepáranos tan só 38 centésimas de segundo. Dentro do circuito no trail curto temos un empate prácticamente técnico na clasificación masculina. Os dous primeiros están empatados incluso hasta o segundo, é dicir, non sei se levan 4 horas, 31 minutos, 11 segundos, levan os dous ese mesmo tempo. Están por centésimas separados. Son 0,38 centésimos o que están separados. O sea que prácticamente o que gane aquí vai ganar a proba deses dous, vamos. Esta proba contará con 3 distancias, unha andaina de 15 km, unha distancia curta de 16 e unha longa de 21 km. En modo andaina con 15 km e 500 metros de desnivel. O trail curto terá 16 km e 670 metros de desnivel positivo, é un pouquiño máis duro que a andaina, ten 1 km máis e 170 metros máis positivos, ten aí un achazo bonito. Logo pasámonos ao trail longo de 21 km e 920 ou 930 metros positivos. Nesta edición decidiuse prescindir do maratón que si se celebrou o pasado ano, posto que implicaba unha gran dificultade a nivel organizativo. O ano pasado probamos cunha proba de longa distancia que fora o maratón, 42 km e algo. Este ano decidimos non ter esa proba, posto que era unha proba bastante complicada, facía moito máis difícil a organización do evento.